Aquí tengo un árbol. ¿Dónde se va a realizar la fotosíntesis? Bueno, pues como os podéis imaginar, se evo eh, me achegando. Veis que aquí hay unas zonas de tronco que no son verdes. Ahí no se realizará fotosíntesis. Se realizará aquí en las zonas verdes. Defecto feito me achegando. Esa podemos ver aquí. follinas, de verdad. Bueno. achego un poco más. E seguro que ya estáis viendo. Aquí con detalle. Unidades... Estructurales que son... células. Dentro de esas células, de acordo, se machego moito máis, pois chegaría ao nivel dos cloroplastos, de acordo, e será aí onde se realice a fotosíntese. Vale? Vamos alá. Como xa comentei antes, as plantas, de acordo, realizan a fotosíntese, é dicir que son autótrofas. Que significa iso? Pois que son capaces de fabricar o seu propio alimento. Bueno, ¿y ¿eh cómo? Pues vamos a ver cómo. Eh, aquí está vendo un sol que con sus rayos solares incidirá sobre eh, esta follinha. Y aquí en esta folla, en todas las células, aquí estamos viendo una célula, ¿vale? De una, de, una, de una folla. Pues ahí dentro estamos viendo un montón de qué. pois de cloroplastos, cada un destes é un cloroplasto. Ben, os cloroplastos, se vos lembrades, teñen esta estrutura que vos estou poñendo aquí, ¿vale? Está aquí e terá un pigmento chamado clorofila. Non un, sino moitos, de acordo? E que o que vai facer este pigmento? Pois vai a axudarlle a realizar a fotosíntese. Mediante a fotosíntese, vaya a transformar a agua o dióxido de carbono e o sales minerales los nutrientes que precisa para desenvolver a sus actividades vitales. A energía precisa para este proceso, tómase, como decía antes, da radiación solar. A clorofila, que es un pigmento de color verde, como está de saber aquí, eh, que si vos fijáis, todos estos cloroplastos son de color verde debido a las clorofilas, eh, eh, sitúase. dentro dos cloroplastos, como comentaba, e axudan no proceso da captación lumínica. Bueno, pues aquí teño a miña diapositiva na que resumo a fotosíntese. Vamos a vela con detalle. Que o que vai acontecer aquí na fotosíntese? Pois que unha, dúas, tres, catro, cinco, seis moléculas de que? De auga máis Unha, dúas, tres, catro, cinco e seis moléculas de dióxido de carbono de acordo, Van a entrar no proceso da fotosíntese na folla Aquí, grazas a clorofila Vou dixarme suliñalo ben Clorofila Grazas a clorofila E a que máis? Pois a enerxía radiante do sol Que vai ser o que aporte a enerxía Vais a producir unha molécula de glicosa Que temos aquí, de acordo Esta daqui é a molécula Perdón, que acabo de... Aquí estamos, de novo Temos aquí a molécula de glicosa, como aquí decía E vais a liberar cantas moléculas? Pois seis do oxíxeno Unha, dúas, tres, cuatro cinco, seis moléculas de oxíxeno ¿Vale? Por cada molécula de glicosa producida y por cada 6, voy a cambiar acord, por cada grupo de 6 moléculas de dióxido de carbono y por cada grupo de 6 moléculas de agua. ¿De acuerdo? Como explicábamos antes, eh, un dos responsables de captar a redacción Solar será aquí a nuestra amiga clorofila que os puse aquí a fórmula, pero que no hay que saber, ¿de acuerdo? Bueno, pues volvemos. Aquí estoy de nuevo. Eh, vamos a pasar a otra diapositiva. Vamos a ver. Entonces, ¿por qué son tan importantes esas plantas? Pues por, por varias razones. Vamos a ver. Vamos a mover esta diapositiva para que se vexa perfectamente aquí, aquí está. Bueno, pues o primeiro, como vos podedes imaginar, as plantas forman parte da biodiversidade. Existen centos, miles, millóns de especies de plantas, ¿de acordo? Eh, que van formar parte de da biodiversidade y además van ser a responsables de fabricar o seu propio alimento. Isto que significa Pois significa o que vos estuvo amosando aquí Que son a base da pirámide trófica E se son a base da pirámide trófica Serán das que se alimenten ca os chanzos tróficos superiores É dicir, que se desapareceran as plantas Desaparecerían os niveis tróficos superiores Como vos podedes imaginar, non? Bueno, son a base da pirámide, pirámide trófica Son o alimento dos seres vivos E que máis podemos dicir delas? pois que consomen dióxido de carbono, que xa sabedes que é un dos gases de efecto invernadoiro. É dicir, que cada vez que as plantas están realizando a fotosíntese, están retirando dióxido de carbono, danos a atmosfera, e están contribuindo a amortiguar e a diminuir o efecto invernadoiro causado polo home, de efecto antropoxénico. E ademais, que máis? Se estamos aquí respirando todos é porque existe oxíxeno E quen produciu todo ese oxíxeno? As plantas e as algas do mar De acordo? Producen oxíxeno Se non fuera por elas non habría oxíxeno Por tanto, dicimos que as plantas e as algas son os pulmóns do planeta